O Concello de Boiro amplía os seus puntos limpos móviles. Súmase un terceiro, polo que os tres irán rotando polos distintos núcleos do municipio. A aposta pola reciclaxe é un dos eixos de actuación do Goberno local de Boiro. Para favorecela ao longo de toda a localidade, o Concello ven de poñer en marcha 3 puntos limpos móviles que se repartirán por todas as parroquias. Esta mañá entrou no programa Reciclaxe en Movemento o terceiro punto que engadiu o Executivo. Que nos acaban de conceder desde a Concellería de Medio Ambiente unha subvención para a compra deste tercer punto limpo móvil. Estamos poñendo polos diferentes núcleos do Concello, polas diferentes parroquias, e hai 3 agora mesmo. É para recoller os pequenos enseres, teñen 7 bocas diferentes para pilas, para bombillas, todo tipo de residuos pequeniños. 3 puntos móviles que se unen ao punto limpo que hai en Boiro. Para a recollida de enseres máis voluminosa. Támolos cada 15 días e xusto antes de rotalos faise unha medición de todo o que se recolle, porque hai que facer un informe técnico de todos os residuos e do peso que cada un deles leva. O alcalde da localidade, José Ramón Romero, afirmou que se trata dunha iniciativa para acercar a toda a veciñanza a reciclaxe. Independentemente que temos o punto limpo que está aberto toda a semana menos os luns, dende aquí recordarlle aos veciños e veciñas de Boiro que teñen a súa disposición o punto limpo para botar aqueles enseres e tamén que teñen un número de teléfono habilitado para aqueles voluminosos que necesiten ser recollidos preto dos seus domicilios, que chamando con cita previa lle dirán o día e a hora en que teñen que sacalos, para non deixalos depositados, como vemos moitas veces, polas nosas estradas, non? E apuntou que reciclaxe en movemento é unha medida moi positiva. Se está rotando cada 15 días en todos os núcleos, en todas as parroquias, está tendo moi boa aceptación e, é un paso máis para, de ir a ese reciclaxe que é tan necesario. O programa Reciclaxe en Movemento comezou en Boiro no 2021 con 2 puntos limpos móviles e agora vense de incorporar o terceiro grazas a unha subvención da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático.